Begoña Gómez está ás portas de sentar no banco dos acusados. O xuíz Peinado decide xulgar a muller de Pedro Sánchez polo delito de malversación de cartos públicos ante un xurado popular. Acusa de utilizar a súa asesora de Moncloa para xestionar a súa cátedra privada na universidade. Parece que sea tu Me parece surrealista, se explica por sí solo. Sánchez es el responsable de este lodazal. A exclusión de Lugo dos proxectos eléctricos do Estado para Galicia centrou a tirapuxa entre o líder dos socialistas e o presidente da Xunta. Besteiro sacou peito de que a empresa Altri quedase sen subestación e sen conexión á rede. E Rueda acusou uno de carecer de visión de país. Hai 10 detidos máis, todos galegos, polo alixo de máis de 3,5 toneladas de cocaína que chegou á Pobra do Caramiñal nun narco submarino hai 10 días. Daquela xa detiveran 3 persoas. Axentes da Policía Nacional e da DEA estadounidense colaboran nesta operación con novos rexistros no Salnés e no Barbanza. Saúdos, boas tardes. O xuíz Peinado comunicou esta mañá a Begoña Gómez que a enviará a xuízo por malversación na contratación da asesora da Moncloa, cun xurado popular e cunha cita xa ante o maxistrado este mesmo sábado. María Cheda. Si a noticia xudicial antía do día, a muller do presidente, a súa asesora e o delegado do goberno por malversación poderían estar a piques de ir a xuízo. Ademais, engade o xuíz Peinado a un xurado popular, podería estar respondendo así tamén ás críticas do goberno contra os maxistrados, non serían eles, senón o pobo, un grupo de cidadáns o que se encargará de todo o proceso. Cabe recurso? Sí, pero sí ou sí, esta fin de semana, o sábado ás 6 da tarde, deberán personarse aquí nos xulgados de Plaza de Castilla. As primeiras reaccións non tardaron en chegar. Dende o Partido Popular falan dunha anomalía tal que non é propia dun Estado de dereito, dun Estado democrático, pero pro goberno, un día máis, cargan contra o xuíz Peinado. Peinado propón que un xurado popular xulgue a Begoña Gómez por prevaricación e canda ela os outros dous investigados, a que foi a súa asesora e o actual delegado do goberno en Madrid, daquela secretario da Presidencia. Francisco Martín lembra que están pendentes de resolverse todos os recursos que presentaron ante a Audiencia de Madrid. Que lo antes posible todo esto quede en nada. O xuíz citou os 3 investigados o próximo sábado ás 6 da tarde para concretarlle os cargos. Juan Carlos Peinado tamén demandou a 2 ministros, o de Transportes e o do Interior, por críticas que, segundo el, vulneraron o seu dereito ao honor. Me gustaría hablar de cosas serias, ¿vale? No PSOE non dan creto o último auto deste xuíz. El sistema de recursos en nuestro país es muy garantista y, sin duda, un tribunal imparcial pondrá las cosas en su sitio. Surrealista, se explica por sí solo. E tamén Sumar ironiza coa instrución do caso. Se va a estudiar a partir de esta fecha en todas las facultades de Derecho de nuestro país. El auto es un despropósito. Socios como Esquerra súmanse ás críticas ao xuíz e desoen os chamamentos da oposición. ¿Cómo es posible que ninguno de los socios de este gobierno ponga fin a este disparate? Mientras el señor Feijóo esté en el Partido Popular, queda PSOE para rato. Pero para Feijóo, Sánchez xa non ten excusas. La persecución judicial ya no cuela. Sánchez es el responsable de este lodazal. E cree que a responsabilidade política neste caso xa está sentenciada. E por que un xurado popular para xulgar a Begoña Gómez? O delito que se lle imputa a muller do presidente do goberno, o de malversación de cartos públicos, é un dos que pode ser xulgado por un xurado popular. A lei que regula o tribunal do xurado contempla outros como o de suborno ou o tráfico de influencias, e tamén delitos como de homicidio. Os problemas coa xustiza de Begoña Gómez comezaban en abril de 2024. Manos Limpias presenta unha denuncia por un presunto delito de tráfico de influencias e corrupción nos negocios, un feito que provocou os 5 días de reflexión de Pedro Sánchez. Es un punto y aparte, se lo garantizo. Uns días despois, o xuíz Juan Carlos Peinado abre dilixencias e comezan as visitas de Begoña Gómez aos xulgados da Praza de Castilla. Tamén declara como testemunha en Moncloa Pedro Sánchez. Mi mujer es una profesional honesta, seria y responsable. En todo este proceso, poucas veces podemos escoitar a Begoña Gómez, unha delas na comparecencia na Comisión de Investigación da Asamblea de Madrid. Todo esto tiene un objetivo político evidente.
O proceso avanzaba e a muller do presidente do goberno impútanlle ata 5 delitos: corrupción nos negocios, apropiación indebida, tráfico de influencias, intrusismo profesional e malversación de caudais públicos. La realidad es que no hay en la causa ni una sola prueba incriminatoria contra ella. A actuación do xuíz Juan Carlos Peinado en todo este proceso encontrou en varias ocasións a crítica dende o goberno. La resolución del juez es para mí absolutamente inaudita. El juez Peinado, pues, ¿qué quiere que le diga? Que el tiempo pondrá las cosas en su sitio. Sánchez insistía fai uns días. Hay jueces haciendo política y que hay políticos que tratan de hacer justicia, sin duda alguna la hay. O último movemento do xuíz Peinado na causa contra Begoña Gómez chega un día despois de que a audiencia de Badaxoz confirmara que o irmán de Pedro Sánchez debe ir a xuízo polos delitos de prevaricación administrativa e tráfico de influencias. E segue coleando o asunto dos erros nas pulseiras antimaltrato. A ministra de Igualdade, Ana Redondo, insiste en que funcionan correctamente. Di que ningún agresor saíu absolto por culpa dos fallos rexistrados. As súas explicacións non convencen o PP, que hoxe volveu pedir no Congreso a súa dimisión. Ha habido mujeres víctimas que, creyéndose protegidas por su gobierno, han estado abandonadas. Y la ministra Ana Redondo lo sabía. Lo sabía porque estaba advertida por el Consejo General del Poder Judicial, por la Fiscalía, por las audiencias provinciales, y lo tapó. Que dejen de alarmar, de generar dudas en las víctimas, con bulos, con falsedades, con mentiras, que dejen de utilizar a las víctimas, porque siempre han utilizado ustedes a las víctimas como ariete contra el gobierno, con bulos y falsedades. No Parlamento de Galicia, Alfonso Rueda lamentou esta mañá a decisión do goberno de excluir a provincia de Lugo da planificación enerxética para os próximos 5 anos. Jesús. Ola, que tal? Esa negativa a crear unha nova subestación eléctrica na provincia de Lugo supón unha nova traba na posta en marcha da fábrica de Altri en Palas de Rei. Alfonso Rueda criticou esa decisión do Goberno Central e critica tamén que sexa aplaudida polo líder dos socialistas galegos, a quen acusa tamén de servir como mensaxeiro. Pola súa parte, Gómez Besteiro criticou a falta de política industrial da Xunta precisamente nesa provincia, a de Lugo. Moitas propostas para a provincia de Lugo. Unha, en 17 anos, e negando unha realidade, que hai capacidade industrial para facelo, pero non foron capaces ni de presentar proxectos industriais. Negacionismo climático é o que se están sumando, porque vostede é o presidente da Xunta, e polo que vexo está máis desconectado da realidade que Altri da liña eléctrica. Vou a decirlle que vostede o domingo presumía, antes de que lle deran o toque, dicindo ti de que vas, supoño, en nome do goberno, dicindo que toda unha provincia, a través do que vostede tumbou, se iba a quedar sin conexión eléctrica. Foi o que nos dixeron onte. Foi o que nos dixeron onte, señor Besteiro. Noraboa, noraboa. Eu creí que facer política se trataba de cousas en positivo para ganar puntos en Galicia. Pero a vostede lle de igual. O que lle interesa é ganar puntos en Madrid. Probablemente para irse a Madrid, señor Besteiro. Nesta sesión de control, o BNG pediulle a Xunta máis financiamento para o servizo de axuda no fogar. Reclamou tamén máis seguridade para as 12.000 traballadoras, recordando o asasinato dunha delas o pasado mes de agosto. Alfonso Rueda anunciou que están en conversas coa Federación Galega de Municipios para avanzar nesas melloras. Teresa tiña 45 anos e foi asasinada mentres prestaba un servizo público. 56 días despois, o seu goberno non ten tomado ni unha soa medida, ni unha, para protexer as traballadoras do SAF, un colectivo de 12.000 mulleres. Estamos traballando e presentaremos no mes de outubro a FEGAN un protocolo para defender estas mulleres, eso sí, en colaboración cos concellos. Espero que os do bloque se animen a colaborar. Fala de propostas, eu fagolle outra. Diga hoxe públicamente que se o Goberno Central non nos paga os 2.500 millóns que nos debe para servicios sociais, vostede non vai apoiar os orzamentos en ningún caso. Se fai eso, eu empezarei a creela. A Cámara Galega gardou hoxe un minuto de silencio polas vítimas da guerra en Gaza. A expresión xenocidio quedaba recollida nun texto do Grupo Socialista que todos os partidos aceptaron. Aínda así, non faltaron reproches entre eles. Tanto os nacionalistas como os socialistas galegos creen que os populares aceptaron a declaración sobre Gaza sen estar convencidos.
Falamos de xenocidio en Gaza, a veces calamos. Hoxe defendemos esa posición de que condenamos ese xenocidio en Gaza. Pero non podemos calar, non podemos permanecer neutrais nesta posición. Temos que tomar partido. É o momento de tomar partido. Un feito que nunca pasou neste Parlamento e é que se garde un minuto de silencio e non se diga por qué. E a razón está clara, é porque o Partido Popular non quere pronunciar a palabra xenocidio. Alfonso Rueda condenou o masacre que vive o pobo palestino. Ademais, lamentou que socialistas e nacionalistas non fagan o mesmo cos civis israelís asasinados polos terroristas de Hamas. Acabamos de guardar un minuto de silencio nunha declaración que condenaba o xenocidio en Gaza. Perfectamente conscientes. E tamén perfectamente conscientes, como todo o pobo galego, que vostedes serán sempre e xa máis incapaces de condenar os asesinatos de Hamas. Aí está a diferencia entre un grupo e outro, entre unha Galicia mayoritaria e a súa Galicia. Utilizar dous artículos do Código que en sí non teñen relación, pero que un é o que ten que ver con maltrato animal e o utiliza como medio para cometer outro delito que é o delito de violencia contra a muller. Matar a mascota da parella para facer sufrir a muller tamén é unha forma de violencia machista vicaria. É o que recolle por primeira vez unha sentenza dun xulgado das Palmas. Condenaron a 1 ano de cárcere a un home que tirou por un acantilado o can da súa ex diante dela. Nos minutos explicamos todos os detalles. Iberdrola vai investir 58.000 millóns de euros nos próximos 3 anos, sobre todo en redes eléctricas do Reino Unido e os Estados Unidos. Aquí en España, a eléctrica descarta alongar a vida útil dos reactores nucleares que xestiona. Así, mantén a data de peche de Almaraz en Cáceres entre o 2027 e o 2028, tal e como se acordou en 2019 co Goberno. E imos con máis cifras as das previsións económicas do BBVA. Calculan que a economía galega medrará un 2,3% este ano e un 1,8% o ano que ven, impulsada sobre todo polo consumo dos fogares, o gasto dos turistas e o sector servizos. E responde peor a industria, sobre todo as exportacións pola incerteza internacional. Na riqueza por habitante, Galicia rexistra o maior avance autonómico. El PIB per cápita en Galicia crecería por encima de la media española, un 2,0% en 2025, un 1,5% en 2026, lo que la consolidaría como la economía que mayor recuperación del PIB per cápita tendría en el periodo 2019-2026. Nas economías domésticas preocupa o prezo da cesta da compra. E atención, porque Vigo é a cidade galega onde máis se pode aforrar escollendo supermercados máis baratos. Así o indica un estudo da OCU que analiza a diferenza de prezo dunha cesta familiar básica dependendo das cidades e das cadeas de distribución. O estudo tamén reflicte o moito que subiron os produtos frescos. Sabela. Al día, pois sí, estamos facendo a compra. Neste punto, os produtos frescos precisamente. Non descubrimos nada se vemos que sí, que os produtos están subindo e moito. Podemos dicir iso de que os frescos están máis frescos que nunca en canto a prezos. Por exemplo, peixe, carne, verduras e tamén a froita, que son ademais os principais produtos da dieta saludable, son os que máis subiron no último ano. Subiron os seus prezos un 8%. Pero se collemos un tique de hoxe e outro tique de compra de hai 4 anos, veremos que hai produtos que subiron ata o dobre. Por exemplo, custa hoxe o dobre que hai 4 anos os ovos, as froitas, o café ou o chocolate. Son cálculos da Organización de Consumidores e Usuarios da OCU que fixeron a compra en case 200 supermercados de toda España e concluíron, entre outras cousas, que facer a compra nunha cidade ou noutra varía e moito en canto aos prezos. Por exemplo, Galicia é a terceira comunidade autónoma máis barata para encher o carro da compra, despois de Valencia e de Murcia. Ademais, tamén elixir un ou outro supermercado inflúe e moito na nosa economía. Por exemplo, este no que estamos, este Alcampo de Coira en Vigo, repite como un dos 2 supermercados máis económicos de toda España. Elixir e comparar prezos segundo a Organización de Consumidores e Usuarios pode supoñer ata 2.000 euros de aforro cada ano por familia no carro da compra.
Madrid, Alcobendas, Majadahonda, seguida de Las Palmas, León, Gijón y Vigo, como veis, son las ciudades donde más se puede ahorrar, es decir, donde hay una competencia mayor y, por tanto, merece mucho la pena buscar ese supermercado más económico, porque es una gran importante cantidad de dinero anual. Os empresarios piden que os 3 aeroportos galegos se especialicen para frear a perda de pasaxeiros en favor de Porto. Os concellos creen que a Xunta debe liderar esa transformación. Dende a Xunta acusan o Ministerio e a AENA de illar a Galicia. Que facer cos 3 aeroportos galegos é unha bella pregunta. Levamos moito tempo falando deso, pero realmente non se pon a guinda. Como ninguén quere falar de pechar ningún, non hai volta para atrás. Os empresarios abogan por especializalos. Temos moi fácil de ver en outras comunidades autónomas, como pode ser a Vasca, onde han especializado os seus aeroportos. Os concellos exixen a Xunta liderado que impulse un sistema aeroportuario galego que free a perda de voos. Pois cada un fai a guerra pola súa conta. A última en marchar, Ryanair, pecha a súa base en Santiago e cancela todos os voos en Vigo. Non se fixeron os deberes e o que temos que saber é se estamos en disposición de dar un paso nunha situación diferente. A Xunta apunta ao desinterese do Goberno central. Aíslan a Galicia e non ten en cuenta el equilibrio territorial de los territorios. O Porto é a ameaza. Pola súa terminal pasaron o ano pasado case 16 millóns de pasaxeiros. Os 3 galegos xuntos non chegaron a 6. O alcalde de Braga recomenda superar os localismos. Vigo, Santiago e Corunha são aeroportos de Lugo, são aeroportos de Ourense, são aeroportos de Pontevedra e também esses agentes políticos têm que ser chamados para esta discussão. En 2024, uns 5 millóns de pasaxeiros galegos chegaron ou saíron desde Sacarneiro. E o Parlamento galego aprobou por unanimidade apoiar os traballadores de Ryanair de Santiago afectados polo ERE que anunciou a compañía. Tamén saiu adiante, pero só cos votos do PP, de mandarlle ao Goberno central que convoque o Comité de Coordinación Aeroportuaria para elaborar un plan estratégico dos aeroportos e para revisar as súas taxas. E Ryanair segue anunciando cambios. A partir do próximo 12 de novembro só aceptará tarxetas de embarque dixitais. Os pasaxeiros xa non poderán descargar ou imprimir unha tarxeta de embarque física. En principio, ese cambio ia entrar en vigor o 2 de novembro, pero a compañía di que quere garantir unha transición fluida no período de menor actividade. O rei Filipe VI representará a España nuns minutos ás 3 da tarde na Asamblea Xeral da ONU. Está previsto que no seu discurso reivindique o papel das Nacións Unidas no contexto internacional de incerteza. Imos ata Nova York, Argemino Barro. A súa Maxestade o rei Felipe VI dirixirase hoxe a Nacións Unidas por terceira vez como representante da delegación española. A última foi en 2016 e fará nun momento, segundo as súas palabras, de enorme trascendencia para a diplomacia. Nun encontro coa colectividade española de Nova York este luns en discursos recentes, o monarca destacou a necesidade de cooperación, de solidaridade e do papel que xoga a ONU para afrontar desafíos globais. Entre outros, como dixo el, a devastación da Franxa de Gaza e o brutal e inaceptable sufrimento dos palestinos. Este discurso será o seu último acto oficial en Nova York. Está previsto que sexa puntual porque falará o primeiro neste segundo día da Semana Alta de Nacións Unidas. En este mesmo foro houbo unha polémica intervención de Donald Trump. O presidente dos Estados Unidos cargou contra a ONU no seu 80 aniversario e foi especialmente crítico con Europa. Dixo que os seus países están indo ao inferno. Ademais, deu un xiro radical no seu discurso sobre Ucraína. Trump asegura agora que pode gañar a guerra e recuperar o seu territorio. Tamén o presidente do Goberno de España se referiu a este conflito. Las violaciones del espacio aéreo europeo de estos últimos días son absolutamente inaceptables y la comunidad internacional debe actuar con determinación y con unidad, utilizando todos los instrumentos políticos que tenemos a nuestro alcance, los diplomáticos, los humanitarios.
Unha das anécdotas da xornada foron varios fallos técnicos que lle afectaron a Donald Trump. Cando ia ler o seu discurso, falloulle o prompter, tomouno con ironía e contou que minutos antes a chegada da sede da ONU tampouco funcionaron as escaleiras mecánicas e que Melania e el tiveran que subilas a pé. Tras unha investigación, a ONU concluiu que foi un cámara do equipo de Trump quen provocou o fallo nas escaleiras ou activar sen darse conta un mecanismo de seguridade. A ministra de Defensa tivo unha viaxe accidentada esta mañá antes de chegar a Lituania. O avión militar en que viaxaba Margarita Robles sufriu interferencias en pleno voo ao seu paso pola rexión rusa de Kaliningrado. A piques de chegar ao seu destino, o GPS emitiu unha alerta por perturbacións no sistema. Sucedeu cando a aeronave sobrevoaba o Mar Báltico, espazo aéreo internacional, pero moi preto de Kaliningrado, a rexión rusa situada entre Polonia e Lituania. E a OTAN eleva o ton con Vladimir Putin. A Alianza Atlántica contempla derrubar avións rusos que violen o espazo aéreo dun país aliado. Un paso que conta co apoio dos Estados Unidos, María. Sí, Donald Trump foi dos primeiros en avalar a opción de derrubar avións rusos que entren sen permiso no espazo aéreo aliado. A súa declaración chega despois de varios incidentes recentes, drones que cruzaron a fronteira en Polonia ou 3 cazas que sobrevoaron durante 12 minutos o espazo aéreo de Estonia. A OTAN asegura que está preparada para responder con todos os medios necesarios, militares ou non, e que avaliará cada incursión segundo a intención, o armamento e o risco para civis e infraestructuras. Polonia tamén deixou claro que derrubará calquera obxecto intruso. Mensaxes todas elas que en conxunto deixan claro unha liña de tolerancia cero fronte a Moscova e que tamén se está reforzando a defensa no leste de Europa. Máis cousas. O programa que facilita a volta a Galicia dos emigrantes e dos seus descendentes tivo este ano máis dun milleiro de solicitantes. Unha das familias que se estableceu este ano na nosa comunidade é a de Lorena, que veu dende a Argentina a través do Plan Retorna. Y encontramos en Padrón, en Galicia, un lugar en donde nos sentimos cómodos, seguros. En poquito tiempo logramos una estabilidad económica porque conseguimos trabajo y estamos creciendo como familia también. Y bueno, estamos moi contentos de estar acá. Esta familia é un exemplo das moitas que se acollen ás axudas extraordinarias da Consellería de Migración, permitindo o regreso de varias xeracións a Galicia e a súa plena integración na sociedade. Tiveron unha xuntanza co secretario xeral de Migración que ensinalou que neste proceso é clave o apoio das oficinas de asesoramento aos retornados. Para tratar de axudarlle desde os trámites máis sinxelos a cualquier cuestión que se plantexe nese proceso de integración na sociedade galega. Pero, por suposto, tamén temos axudas de contido económico. Lorena regresou desde Argentina xunto ao seu home, 2 fillos, un sobriño e o seu pai. Ademais do apoio económico para cubrir os primeiros gastos de instalación, din que foi fundamental o proceso guiado nos trámites administrativos. La chica que nos atendió fue una luz en el camino porque la verdad que nos supo orientar, nos supo ubicar en tiempo y espacio qué era lo más importante, darnos las prioridades de lo que teníamos que tramitar. Neste 2025 xa se recibiron case 1.200 solicitudes de retorno de países como Cuba, o Reino Unido, a Argentina, o Brasil ou Venezuela. O prazo de presentación das axudas extraordinarias segue aberto ata o vindeiro 30 de setembro. Tamén chega moita xente de outros países para estudar nas universidades galegas. Na de Santiago, este curso teñen preto de 2.000 alumnos estranxeiros e moitos deles participan nun programa especial que lles permite vivir unha experiencia académica vital e única. Me llamo Hannah, soy de Inglaterra y he elegido estudiar aquí en Santiago de Compostela porque es una ciudad muy histórica, muy bonito. Yo soy Ali, soy del Líbano y he elegido Santiago porque es una ciudad de cultura y una ciudad tranquila. E así, ata 2.000 estudantes como eles escollen a USC para completar a súa formación universitaria. Eles estudan filoloxía, co que o tema dos idiomas, lonxe de ser unha dificultade, é o principal aliciente. Estudio francés e español e portugués e galego. Grazas ou graciñas, algo así. Eso é o que estou pillando ahora, esos días. Chegaron en setembro e tiveron as súas dificultades para topar aloxamento.
Solo querer alojamiento por 5 meses es un pouco difícil. Me costó un poquito, pero sí. Xa instalados en pisos compartidos, o reto agora é adaptarse a un tipo de ensinanza, unha cultura, un clima e unha comida diferentes. He probado un poquito de pulpo del plato de una de mis compañeras. Y el clima así está perfecta para mí. Yo prefiero la lluvia. Y más que eso, la gente aquí muy amable. Apoiados polas oficinas de proxección e mobilidade internacional da USC, Hanna e Ali están a ter un bo arranque do curso. E semella que non son os únicos, porque case a metade dos estudantes estranxeiros que chegan aquí fano por recomendación dos que xa viviron antes unha experiencia que aseguran deixa pegada pro resto da vida. Os diversos colectivos do ensino analizan coa Consellería a futura lei de educación digital. Román Rodríguez reuniuse coa Xunta Autonómica de Directores e Directoras de Centros de Ensino. Un dos asuntos que lles presentou foi o uso da intelixencia artificial nas aulas e a necesidade de regular para emplegala ben. Existen riscos, obviamente, que temos que minimizalos e temos que ser conscientes destes riscos e temos tamén que sensibilizar as familias e ao conxunto da comunidade educativa destes riscos. Pero tamén ten unhas enormes potencialidades. E o que temos é que sacalle rendimento. Sempre ten que estar o profesor ou docente no centro. O profesor ou docente e o alumno no centro do sistema. O uso da intelixencia artificial tamén está a dar pasos de xigante no ámbito da saúde. Xa hai tecnoloxías que permiten facer análises en tempo real ou descubrir enfermidades que están ocultas. Hoxe coñecemos algunhas destas aplicacións que xa dan resultados contrastados. Os ollos da IA chegan onde o noso ollo non ve. Un sinxelo exame de retina permite xa descubrir posibles enfermidades escondidas. Que pasa cando lle pasamos a inteligencia artificial do grupo Barpa? Que empeza a detectar signos que o ollo humano ten máis dificultade de ver. Esos signos son patológicos, é dicir, poden indicar enfermedades a nivel neurodegenerativo, a nivel cardiovascular e incluso a nivel endocrino. A inteligencia artificial analiza en segundos enormes cantidades de datos. Este sistema identifica sustancias de inmediato. Nesta demostración, cores. Cuando lo meto en el líquido azul, ves que se forma un pico cerca de, en esta zona, que es el pico del azul. Esto de forma inmediata y en tiempo real podrías analizar pues la composición de esos alimentos sin tener que enviar las muestras a un laboratorio con el tiempo que eso conllevaría. Poder manejar grandes volúmenes de datos en un periodo muy corto de tiempo y poder correlacionar diferentes variables permite avanzar ese diagnóstico precoz y también incluso optimizar tratamientos. Diagnósticos máis rápidos e tamén mellor preparación. Neste simulador, a IA ensina a practicar colonoscopias. La IA ha medido que he ido demasiado rápido en la navegación, me dice, debes reducir la velocidad, debes mejorar la visualización. Xa é o presente, como dicían nesta xornada en Vigo, cousas que hai pouco parecían imposibles. No Día Mundial da Investigación contra o Cancro queren incorporar ao paciente que teña voz e que participe de xeito activo para que sexa un proceso máis humanizado. Nunca me había parado a pensar de verdade en que momento podía ser o mellor momento para propor a un paciente queres participar neste estudio, porque o mellor non é o mellor momento do diagnóstico, igual hai que esperar uns días ou unhas semanas. Os pacientes ven fundamental que os investigadores coñezan o que atado agora quedaba fora do laboratorio. Saber nosotros que hay personas que se están preocupando, ¿no?, por investigar para darnos una mejor calidad de vida es muy necesario, ¿no? Y por otra parte, me imagino que para ellos también conocer nuestras realidades, ¿no? Moitos entenden que a investigación é vida. Tradúcese sobre todo na posibilidade de vivir. Que viva mellor e que teña futuro, e que teña esperanza de proxectos, estar con meu fillo, volver a traballar. Dar máis vida a la gente, a ella, a la que luego pasa y también a todos los que están alrededor. A Asociación Española contra o Cáncer quixo dar a coñecer este proxecto no que participan 30 persoas de toda España. Con esta investigación centrada no paciente, pretenden superar o 70% de supervivencia en 5 anos. E presten atención ás imaxes impactantes que chegan desde Tailandia. Un treito de rúa afundiu por completo fronte a un hospital da capital.
houbo que desaloxar dúcias de pacientes e os veciños dos edificios máis próximos. O colapso do terreo abriu un oco con capacidade para 35 millóns de litros de auga, o equivalente a 14 piscinas olímpicas. Cren que puido deberse a un movemento de terras e a acumulación da auga subterránea sobre unha estación de metro en construción. E temos por diante unha tarde bastante solleira en toda Galicia, con poucas nubes e unhas máximas un chisco máis elevadas, sobre todo na provincia de Ourense. En Verín, por exemplo, alcanzarán os 25 graus e, como ven, o ceo está completamente azul. Tamén loce o sol na costa, vémolo nestas imaxes de Muxía, onde esta tarde alcanzarán os 22 graus. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. O tempo acompaña tamén na recta final da vendima no Ribeiro, pero o balance da colleita non é bo. Recolleron arredor dun 30% menos que o ano anterior. A chuvia en primavera e a calor e a seca no verán reduciron a produción de metrio. Sí, o ano pasado recolleronse algo máis de 11 millóns de kilos de uva aquí no Ribeiro. Este ano, segundo datos do propio Consello Regulador, a cifra diminúe bastante, considerablemente, algo máis de 8 millóns de kilos de uva, que supón casi ese 30% de merma en comparación este ano co ano 2024. Os casos hai que buscalas, como dicía, esas chuvias da primavera que provocaron a presenza dese mildeu que tanto dano pode facer nas cepas, e esa seca do verán, pola contra o que fixo foi mermar en canto a cantidade. Iso sí, dinos os adegueiros que a uva de excelente calidade. O alcalde socialista de Verín, Gerardo Seoane, foi condenado a 2 anos de cárcere por un delito contra a ordenación do territorio. Foi por unhas obras na zona da igrexa de Queirugás. A sentenza di que a obra precisaba dunha autorización expresa da Consellería de Cultura debido á súa complexidade técnica e que o alcalde non a pediu. A imaxe desta muller paseando unha pomba pola correa en Torrevieja fíxose viral nas redes sociais. E o certo é que xa non é tan raro ver xente levando de paseo paxaros ou gatos. Nuns minutos escoitamos a opinión dos veterinarios sobre esta moda de sacar á rúa todo tipo de mascotas como se fosen cans. É unha sentenza pioneira en España, resolve que matar a mascota da parella para facerlle dano non é só maltrato animal, senón tamén violencia vicaria, unha forma de maltrato psicolóxico. Neste caso, nas Palmas de Gran Canaria, o acusado matou o can da parella tirando por un acantilado en presenza da muller. A novidade da sentenza ditada polo Xulgado de Violencia sobre a Muller número 2 das Palmas é que aplica a perspectiva de xénero a un delito inicialmente tipificado como maltrato animal, ao considerar a xuíza que a morte do can foi o instrumento elixido polo acusado para lle causar un dano psíquico á súa parella. Amplía o campo onde detectamos feitos que se podan calificar como feitos violencia contra as mulleres. O cal é importantísimo porque iso que nos ven a decir é que a violencia é transversal. O acusado recoñeceu que en presenza da súa parella, a que xa ameazara noutras ocasións, lanzou por un acantilado a súa mascota causándolle a morte. A muller precisou 90 días de curación. A valoración tense sempre que facer en relación co tipo de vínculo, se é un vínculo moi profundo, pode causar un dano psicolóxico, afectivo, emocional grave. Ao ser considerado como violencia vicaria, as consecuencias penais son diferentes. A parte de 12 meses de prisión, imponlle unha orde de afastamento e prohíbelle que se comunique con ela. Porque o que pretende a xuíza precisamente é terminar con toda esa traxectoria de control e o obxectivo de control e coacción que viña caracterizando, parece ser, a relación que tiñan como parella. A sentenza é firme porque o acusado admitiu os cargos e conformouse coa pena. Nas Rías Baixas está arestora en marcha un operativo contra o narcotráfico relacionado co alixo de 3,5 toneladas de cocaína que chegou hai 10 días á proba. A bordo dun narcosubmarino. Entón xa detiveran 3 persoas e hoxe xa van outros 11 arrestados. Nuria.
Sí, ese número, Antía, podería ir a máis porque a operación continúa aberta. Durante toda a mañá a Policía Nacional, en colaboración coa DEA, Axencia Norteamericana contra o Narcotráfico, estivo efectuando rexistros simultáneos, non só aquí na Ría de Arousa, en Cambados, Sanxenxo, simultáneamente, tamén na Ría de Vigo, en concreto na cidade de Vigo, e tamén na Ría de Muros, con detencións nas localidades de Noia e tamén na Serra de Outes. Aquí en Cambados, os axentes da Policía Nacional, tamén un helicóptero rastreando a ría, puideron verse durante toda a mañá, e tamén aquí nas instalacións desta empresa que ven ás miñas costas, unha empresa na aldea Tragobe de Cambados que se dedica a reparación de motores de barcos e tamén ao alugueiro de motos de auga. Pasaban da 1:30 da tarde cando 3 furgóns policiais abandonaban esta empresa despois de rexistrala durante toda a mañá. Como dicimos, ata o momento hai 11 detidos, pero na semana anterior xa foran detidas 3 persoas, 2 ecuatorianos e un colombiano, que ingresaron en prisión tras prestar declaración ante a xuíza de Muros, que é a que instrúe este caso. Lembramos, un caso que está relacionado coa incautación de 3.500 kilos de cocaína hai 12 días na Pobra do Caramiñal. En Carballo detiveron un dos sospeitosos do asalto a un veciño de 75 anos. Atárono de pés e mans e amordazárono para desvarixarlle a casa. Foi hai 4 meses e aínda están buscando outros 3 posibles cómplices. Paula. Pois sí, Antía, e de feito este veciño de San Salvador de Sofán, aquí no concello de Carballo, non ten moita esperanza de que este detido, que por certo cree que coñece, pase a prisión de xeito permanente. O que sabemos deste detido de momento, o primeiro e único, é que é un varón de 53 anos e que foi interceptado pola Garda Civil ao ser identificado o vehículo co que chegaría a este domicilio de San Salvador de Sofán, dese veciño de 75 anos, para perpetrar ese delito con outros 3 varóns. Os feitos, como ben indica Antía, ocorreron fai 4 meses, en concreto o 13 de maio, cando 4 varóns petaron a porta deste veciño, abordárono, atárono de pés e mans e roubáronlle as súas xoias, o seu diñeiro e tamén o seu teléfono móvil persoal para que non pedise auxilio. Dende entón, este veciño ten incrementada a seguridade no seu fogar. Un mozo de 19 anos está á espera de declarar no xulgado por prenderlles lume a varios coches en Ribadeo. Un dos coches ardeu por completo. Totalmente calcinado. Así foi como quedou un coche que estaba estacionado onde o porto de Porcillán, en Ribadeo. O turismo pertencía a unha familia con menores que se aloxaba no hotel da antiga aduana, dende onde alertaron os servizos de emerxencias. Daquela acudiron os bombeiros de Barreiros, que evitaron que as lapas se propagasen a outros 2 vehículos. Baixamos, por si se podía axudar en algo, ver si o afectado era algunha persona que se aloxaba ou non no hotel, e tamén intentar avisar e dar aviso a toda a xente que está aloxada no hotel, que suelen aparcar nesa mesma zona, pois a ver si teñan aí o coche e avisalos de que o movesen. Minutos despois, na mesma noite, o presunto incendiario de 19 anos prendeulle lume a outro coche a escasos metros na rúa Amando Pérez. Pero os axentes da Garda Civil colleron na hallada cando trataba de roubar no seu interior. Repitiendo siempre la misma notación de quemar un coche. Yo ya no sé si las autoridades pueden hacer más, menos, entendemos todos que no está bien de la cabeza, pero claro, que si no está bien de la cabeza, pues que lo metan en algún sitio, claro, no puede dedicarse a quemar los coches por todo Ribadeo. En total, o suposto autor dos feitos imputanlle 6 delitos de danos por incendio, 3 de furto e outro máis por danos nun escaparate. Prevese que o mozo detido, que xa tiña antecedentes, pase en breve de exposición da xustiza en Mondoñedo. E atendan a persecución de película que viviron en Silleda. Un camioneiro deulle un golpe no coche a unha condutora mentres estaba aparcada. Ela foille detrás durante varios kilómetros. O conflito acabou con violencia e denuncias cruzadas. Todo empezou aparentemente a ser mala fe, pero evolucionou tirando a mal. O camión golpeou o coche da muller mentres estaba estacionado. Viña de coller a nena do colexio e sorte que xa estaban dentro. O camionero seguiu o camiño e a muller arrancou detrás. Empezou suave, facendo luces, pero en vista do pouco éxito, acelerou os sinais e tentoulle para obrigalo a reducir a velocidade. Non o conseguiu. O vehículo pesado volveu a adiantar, segundo ela destacou na denuncia na Garda Civil, en liña continua e antes dunha curva.
A persecución tensouse, a muller pediulle axuda ao marido que traballa nesa mesma estrada, a que vai de Sille de Ourense e que se incorporou ao seguimento. Entre os dous conseguiron que o camión se botara á dereita antes de entrar na ponte e daquela houve un xiro de guión. O que era un simple incidente de tráfico pasou a tirapuxa e camioneiro e marido da afectada chegaron ás mans. Fora de cámara, por orde do seu abogado, o home conta que o camioneiro de Constitución Forte se botou contra el, con intención de agredilo, pero que acabou mancado. Ambas partes acabaron no centro de saúde con parte de lesións do camioneiro e crise da ansiedade da muller, e despois no cuartel, con denuncias cruzadas dun para o outro. A investigación determinará quen pegou primeiro e con peor intención. Alfonso Rueda ofrecelle unha alianza ao sector da construción para traballar xuntos. No obxectivo da Xunta de ampliar o parque de vivenda pública, o presidente defende que deben unir forzas tamén para buscar solucións aos problemas destas empresas como a falta de man de obra. Por tanto, se queremos cumprir compromisos, necesitamos facer alianzas co sector privado e co sector da construción para que eses compromisos poidan ser realidade. E esas 20.000 vivendas públicas que queremos facer ao redor de 6 anos en alianzas, en acordos con empresas e con empresas de construción. Durante décadas, cans e gatos foron os reis indiscutibles da casa, pero o mundo das mascotas tamén cambian e aparecen novas especies como furóns, porcos vietnamitas e agora tamén pombas. En Torrevieja viuse unha escena canto menos curiosa. Unha muller sacou a pasear unha pomba cunha correa. O debate está aberto. Non chamaría atención se nesta imaxe viramos un can, pero a protagonista é unha pomba. A escena gravada en Torrevieja provoca asombro, risa e incredulidade. Vaya por Dios. ¿Qué opinas? Una cosa loca, la verdad. Raro. ¿Qué te parece? Unha loucura, pero bueno. Os expertos advirten que non é o máis recomendable, aínda que todo depende dos hábitos e gustos do animal. Hai que ter en conta tamén a necesidade do animal, o que o animal este acostumado, e logo tamén a seguridade, tanto do animal como do tutor que o pasea, claro. As mascotas reinvéntanse desde o furón, o porco vietnamita ou o papagaio, pero cada unha coa súa personalidade. O de saír pasear vai por gustos, tamén no caso dos gatos. Intentámoslo, pero foinos moi difícil. Entón, elas son gatas caseiras. Non todos os animais teñen as características dos cans, os que sempre lles gusta saír dar un paseo. Animal social, é un animal que gustalle saír, que é un animal que explora máis o entorno, dende un punto de vista olfativo, e saír á rúa é beneficioso. A marxe das opinións, esta pomba xa ten un oco no grupo das mascotas máis orixinais e tamén nos vídeos máis virais das redes. Pois aquí imos ao clásico, a mascota clásica, o cadelo nesta tarde para aproveitar. Tivemos algunha nube alta durante a mañá, pero o sol loce agora case que en toda Galicia. Desta hora as temperaturas xa superan os 26 graus, por exemplo, en Pontevedra. Fíxense a previsión para a tarde, moito sol, algunha nube alta, moito nordés tamén, que nos indica que o anticiclón anda preto, e aínda que non varíen demasiado a tendencia con respecto ás temperaturas de onte, e que ascendan un pouquiño máis. Quizáis non hoxe, pero veremos se mañá nalgúna zona chegamos aos 30 graus, fíxense os 28 previstos para esta tarde en Ourense. E como sempre, despois de Sevi e a información deportiva, contamos como vai trastocar os plans para a fin de semana do furacán Gabriel. É o segundo animal máis grande do planeta e algunhas poboacións nadan fronte ás costas de Galicia. Aínda que un pouquiño máis afastados este verán, os científicos constataron a presenza de 63 rorcuais comúns por fora das Rías Baixas. También se han visto menos, posiblemente porque han venido una serie de temporales en esta época y eso ha hecho que se alejasen posiblemente de la costa o ya se comenzasen su migración. Porén, nos últimos anos é frecuente poder avistar este tipo de baleas en Galicia. Non só os investigadores, tamén moitos patróns de pesca ou as tripulacións e pasaxeiros de barcos como os que viaxan ás Illas Cíes. Un pouco máis lonxe, non é como os golfiños que se achegan moitísimo. Os nosos pasaxeiros teñen a posibilidade pois de disfrutar xa non só da ruta e do mar e da natureza, senón tamén desta maravillosa fauna mariña que temos nas rías. Os investigadores pensan que estas poboacións de rorcuais poderían proceder do Mediterráneo e da Bahía de Vizcaya. El grupo que se alimenta en la zona
de la bahía de Vizcaya, que es los mismos que tenemos aquí frente a las costas gallegas, y posiblemente aquí confluyan esas dos poblaciones. Mais aló da increíble experiencia de avistar estes cetáceos, a campaña dos investigadores do Oceanográfico identificou 35 exemplares, mostras que permitirán avanzar no coñecemento das poboacións cun obxectivo, poder protexelas. Xa saben, a información continúa en G24 e G24play.gal. E agora, Sebi, os deportes. Sí, Andía, hola. Nos deportes estamos co Celta hoxe. O equipo xa está en Alemanha, instalarse, comer, adestramento e mañá cita co Stuttgart. Unha pausa e damos esos detalles.